Saludos, bienvenidos. Aunque la mayoría elegía el fin de semana para celebrar Magosto, también hoy lugares como Montealegre volvían a llenarse de grupos de amigos y familias, eso sí, con la mirada puesta en el tiempo. Ourense es la provincia española donde las pensiones tienen un mayor peso en la economía doméstica, llegando a representar el 31% de los ingresos totales de cada hogar. Y hoy nos acercamos a conocer el trabajo del Obradoiro de Teares del Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo. Comienza aquí nuestro informativo. 11 de novembro, en este festivo, son moitos os que aproveitan para subir ao monte a celebrar o seu Magosto. Ademais, parece que a xornada quixo acompañar. Inda que a maioría elexía o fin de semana para celebrar o seu Magosto, tamén hoxe lugares como Montealegre volven encherse de grupos de amigos ou familias, eso sí, coa mirada posta no tempo e cruzando os dedos para que a choiva respete este San Martiño. Onte, na Praza de Abastos, agotábanse os últimos chourizos e as tiras de costela, e o mesmo pasaba coas castañas, que hoxe non faltaron en ningunha fogueira. A tradición de subir o monte mantense, pasando de xeración en xeración. Tamén nos barrios da cidade se suman a unha festa na que, ademais da comida, non pode faltar a música. La UNED ofrecerá una microcredencial sobre la castaña en Galicia. Uno de los objetivos de esta formación es mejorar la empleabilidad en este sector agrícola de la provincia. La UNED ofrecerá en enero de 2026 una microcredencial sobre explotación y tratamiento de la castaña en Galicia. Esta formación está diseñada para mejorar la empleabilidad en el sector de la castaña, una actividad clave en la economía rural de la provincia de Ourense. A través de una formación especializada y práctica, el alumnado adquirirá competencias demandadas por empresas locales y cooperativas, desde el manejo sostenible del castaño hasta la recolección, la transformación y la comercialización del fruto. Esta capacitación contribuye a la profesionalización del sector, favoreciendo la inserción laboral en explotaciones agrarias, industria agroalimentaria y proyectos de emprendimiento vinculados al aprovechamiento integral de la castaña. La formación se ha programado en colaboración con AEPA, que confían en que esta microcredencial de la castaña generará, con la unión de todos los implicados, proyectos estrella que dinamicen y den consistencia al tejido productivo de la provincia. Ourense es la provincia española donde las pensiones tienen un mayor peso en la economía doméstica, llegando a representar el 31% de los ingresos totales de los hogares. Ourense presenta una paradoja sorprendente, una provincia cuyo sustento principal no proviene de su población activa, sino de sus pensionistas. Este fenómeno la convierte en un caso de estudio único, un espejo que revela las profundas tendencias demográficas y económicas que definen el futuro de la España vaciada. Casi un tercio de la renta familiar no viene del trabajo. Ourense es la provincia española donde las pensiones tienen un mayor peso en la economía doméstica, llegando a representar el 31% de los ingresos totales de los hogares. Esta cifra supera a otras provincias con perfiles demográficos similares, como León o Zamora. En contraste directo, solo el 49% de la renta familiar en la provincia proviene de salarios, el porcentaje más bajo de todo el país. Esta dependencia no es casual, sino el resultado de una economía local marcada por el bajo empleo productivo y la alta precariedad laboral. En este contexto, las pensiones actúan como un verdadero colchón social, convirtiendo a los pensionistas en el pilar financiero esencial para innumerables familias y cubriendo gastos básicos que los salarios a menudo no pueden sostener.
La estructura demográfica de la provincia revela una de las realidades más impactantes. Existe una proporción de solo 1,08 trabajadores por cada pensionista, la ratio más baja de toda España. Esta desproporción crea lo que los análisis describen como un equilibrio frágil, donde cada empleado activo sostiene apenas a un jubilado, lo que presiona el sistema de seguridad social y aumenta la vulnerabilidad económica de las familias. Este desequilibrio no es una estadística únicamente, sino una advertencia sobre la sostenibilidad futura del sistema de bienestar en la provincia y la inmensa carga que recae sobre las generaciones activas. Aunque a menudo se perciben como un gasto social, en Ourense las pensiones funcionan como un motor económico fundamental. Cada año inyectan entre 1.200 y 1.500 millones de euros directamente a la economía provincial. Un flujo de capital que es crucial para sostener el tejido empresarial local, especialmente el comercio y el sector servicios. Este dinero no solo garantiza el consumo, sino que también genera riqueza y contribuye al mantenimiento del empleo, moviendo la economía en el corazón de la España vaciada. Sin embargo, este motor tiene una fecha de caducidad potencial. Las proyecciones advierten que para 2048 Ourense podría sufrir una pérdida neta de pensionistas, un cambio demográfico que amenaza con reducir drásticamente esta inyección de capital. Desde a posta en marcha da estrategia Galicia Retorna en 2018, máis de 30.000 galegos procedentes de 60 países diferentes recibiron o apoio personalizado da Secretaría Xeral da Emigración a través das distintas liñas de axuda e programas específicos de integración, formación e emprendemento. A primeira fase da estrategia 2018-2022 superou o seu obxectivo inicial de 20.000 retornos, acadando un total de 28.000, mentras a segunda fase 2023-2026 duplica recursos e medidas, con máis de 100 accións e un investimento de 450 millóns de euros para favorecer o regreso de 30.000 galegas e galegos. No primeiro ano desta etapa retornaron 8.500 persoas. A Oficina Integral de Asesoramento e Seguimento ao Retorno acompañou a preto de 32.000 familias. O modelo galego de atracción de talento pois está amosando o seu potencial e creo que vai ser un referente. Me refiro fundamentalmente a atraer talento ligado, ademais tamén, ou que teña arraigo na nosa terra, ligado, como digo, aos galegos e galegas do exterior. Nos facemos unha aposta moi importante polo retorno deses galegos e galegas do exterior, aqueles que queiran volver, que queiran moverse do seu país de orixe, pois que o fagan preferentemente a Galicia. Temos diferentes liñas de traballo e eu destacaría sobre todo o programa Retorna Cualifica Emprego, no que poñemos en comunicación, poñemos en consideración, unimos, por un lado, aqueles galegos e galegas do exterior que queren volver e, por outra banda, as nosas empresas que teñen pois esa necesidade de traballadores, poñen enriba da mesa compromisos de traballo. Ata o momento, máis de 6.200 familias retornadas procedentes de máis de 60 países beneficiáronse desta liña que permitiu mobilizar arredor de 16 millóns de euros para garantir unha primeira estabilidade económica ás persoas que deciden regresar á nosa comunidade. Eu teño que recordar que moitos dos galegos e galegas do exterior ou os seus pais, os seus ascendentes, cando se foron precisamente para ter os seus propios negocios nos países de destino, non? Na Argentina, en Uruguai, países que visitamos habitualmente, que vemos que houve moitos galegos que emprenderon. Por lo tanto, esa cultura emprendedora que agora traen os seus descendientes, pois é moi interesante para Galicia e ademais digo que tamén aportan novidades respecto do que poida estar aquí desenvolvéndose normalmente, porque traen as aprendizaxes que tuveron nos seus países de orixen. Eu creo que estamos vendo a través dos polos de emprendemento, como moi ben decía vostede, pois eses 4 polos que temos en Ourense, se está vendo unha porcentaxe importante de emprendedores retornados e para nós, digo, é moi enriquecedor e creemos que ademais en certas partes do territorio van a ser unha parte moi importante dese emprendemento, dese comercio, desa necesidade de manter os servicios básicos no conxunto do territorio para que a xente, como non pode ser de outro xeito, nun territorio como Galicia, siga vivindo nel.
Agustín Suárez e Elena Tourón son dous exemplos dese talento retornado. Hoxe están de volta na súa terra e xestionan os seus respectivos negocios. Achegámonos á aldea de Saá, en Cenlle, para coñecer un deses proxectos que viu a luz a través do Polo de Emprendemento do Carballiño. Pues el proyecto es un proyecto familiar, viene con mis primas, básicamente un obrador de repostería. No queríamos cerrarlo solo a lo que es la elaboración de los productos dulces, sino que también hacemos y elaboramos vino tostado de la zona. Y surgió un poco la idea porque mi prima en una mudanza familiar encuentra un recetario de mi tatarabuela y pues bueno, ella lo elabora, lo hace y mis tíos y las amistades y la familia ven que pues, tiene un buen potencial y es cuando yo ya había decidido un poco venirme para España, vengo y en el 2024, en octubre, sacamos por primera vez la marca Pura Vila. Emigrado en México, cando Agustín decidiu volver, xa tiña en mente o seu proxecto. Hoxe é unha realidade. Elena Tourón vivía en Portugal cando decidiu volver para instalarse en Verín. A maternidade levouna a buscar un modelo de vida diferente e atopouno grazas a estas axudas. O portal de axudas de autónomos ensina varias subvencións as que podes optar, unha delas era de retornados, ven que tiña as condicións todas, tanto cumplía todas as condicións, foi un pouco lendo as bases, que dicen, bueno, eu aquí dentro desto entro e é unha axuda moi boa para o negocio, bueno, para lanzar, sobre todo, axudar a lanzar o negocio. E contactei igualmente co portal ca Secretaría de Retornados de Ourense. Falei que as rapazas que están ali animáronme tamén moito, axudáronme moito na documentación que tiña que entregar, que tiña que entregar, como tiña que entregar. Incluso me dixeron, mándame a mí, revisámolo, vemos que cumples todas as cousas. Prepareino, mandámolo, pidéronme máis documentación e, bueno, ao final saliu fai nada, 15 días que me concederon a subvención e a verdade que moi ben. A súa vida deu un cambio significativo e agora ela é a que marca os seus ritmos. As axudas extraordinarias ao retorno consolídanse como unha das medidas máis demandadas da estrategia Galicia Retorna. O programa para min, ahora mismo, a idea tamén dentro da tienda é mellorar un pouco o espacio. E este diñeiro que me concederon vai ser un pouco para eso. Teño varias ideas na cabeza, entre elas quería montar unha pequena cafetería un pouco gourmet, entonces vai ir un pouco orientado tamén aí. Non vai ser para xa, pero sí que un programa, algo que está na cabeza, intentar facer este diñeiro, que é un extra, posiblemente vai orientado para eso. Pues la verdad es un poco pues, ilusionante porque pues eso, sacan una batería de ayudas para atraer a gente joven otra vez al rural y en mi caso, gracias a los chicos de Polo nuevamente, por un poco y darme pues, un poco, pues eso, la ayuda para poder formalizarla y actualmente estoy en trámites para ver si me la conceden. En 2026, a Xunta anuncia que porá en marcha unha oficina de atracción de talento que vai coordinar todas as medidas en materia de emprego destinadas ás galegas e galegos do exterior que deciden retornar para traballar na súa terra, así como as iniciativas dirixidas a favorecer a contratación planificada de persoas traballadoras de terceiros países por parte de empresas da nosa comunidade. E convidámolos agora a chegarse ata a Biblioteca Nós, onde estes días podemos ver os traballos das alumnas do Obradoiro de Teares do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo. Son os traballos saídos do Obradoiro de Teares do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo. Houbo un tempo no que ata nas aldeas máis pequenas había máis dun tear. Hoxe son case reliquias, moitos desapareceron, acabaron no lume ou abandonados. Hoxe, mans como as das alumnas e alumnos de Concha Outeiriño devolvenlles a vida. Que conocemos fai moitísimos anos a Antonio, o irmão de Concha,
E cando empezamos a traballar co grupo con Castro Floxo, pois Xocas indicarános que, bueno, que a parte dos bailes e dos cantos era moi importante preservar a vestimenta, que era un campo que estaba totalmente esquecido. Entón fomos polos povos, algo que non se daba importancia, e fomos recuperando pezas. E ao recuperar esas pezas, pois ao coñecer a Antonio, pois dicimos, bueno, pois ahora o que temos que facer é estas pezas incorporalas no día a día e en todas as representacións que fagamos. E foron empezando, pois bueno, a facernos os tecidos para facer réplicas dos traxes. E logo o seguinte paso, pois foi retomar a concha e dicir, bueno, pois ora, isto, aparte de facer os traxes para os espectáculos e para renovar o vestuario, o importante é manter esta tradición e poderlos facer. Entonces foi como xurdiu pois a iniciativa e o proxecto de montar o taller de teares. E xa non sei cantos anos van desde entonces, pero un montón deles. O primeiro paso foi recuperar esas pezas que se estaban perdendo. Aquí vedes unha reproducción dun traxe antigo de faena. Está feito todo en, bueno, a chambra en liño, urdido en liño, do máis gordo, o estopa, que era o que se reservaba para eso, e a parte de abaixo, ben vedes que o mandil como os picotes de antes e a salla, que debe ser toda de lá. Pero o obxectivo non era crear pezas para un museo, senón incorporar eses tecidos á vida cotiá. A nosa, cando abrimos o Obradoiro, era recuperar o traxe tradicional. Estamos falando dunha escola de danza, onde o traxe é o traxe de toda a vida. Que pasa? Que nós o que intentamos é que o alumnado faga eses traxes para a escola, pero logo hai unha parte que con ese mismo punto tradicional poder facer unhas cousas un pouco máis contemporáneas. Pois igual, desde un picote, que sería para unha peza tradicional, pois sacar dese picote igual un chal. Sabes? É un pouco ir facendo sobre o punto tradicional, facer cousas máis contemporáneas, meténdolle color. Claro, os colores de antes dos trajes tradicionales eran negro, roxo, vermello e pouco máis. En este caso, nós con esos mesmos puntos meterse xa máis colorido. Todas esas pezas beben da tradición e as raíces. De empezar foi un pouco así de casualidade, ou cousas que veñen rodadas, porque empecé na escola con pandeireta e baile, e despois máis tarde con gaita, e entón, como que precisaba certos elementos de vestiario, e aproveitando que estaba o Obradoiro de Tear tamén dentro do Centro de Cultura Popular aquí en Lorezo, foi o feito xa de decidir a inscribirme. E, bueno, tamén de todos, a parte disto, o gusto por a nosa cultura, por as tradicións, e por algo que incluso me traía lembranzas familiares, como é o tear, que non o cheguei a coñecer en casa, xa estaba desmontado, pero sí sabía que na casa había tear, había algunha peza por ali. Detrás de cada proxecto, moitas horas de aprendizaxe, pero tamén moitas confidencias e risas que fan que traballar no tear sexa tan complexo como terapéutico e, por suposto, enormemente satisfactorio. A min apórtame de todo. Paz, seguridade, porque dá moita seguridade cando eres capaz de facer algo difícil realmente, porque isto é moi difícil, isto é un traballo enxente. E apórtame tamén o que dixo Concha, no sentido terapéutico. É moi terapéutico. Non é unha terapia en sí, pero é moi terapéutico. Chegas aí e, bueno, olvidaste do mundo. Permíteme, de alguma maneira, expresar creatividade, pero tamén é unha actividade moi relaxante, que tranquiliza, digamos, a un, e pon de bo ánimo. E isto permite facer elementos que me apetece, improvisar e crear. Para isto necesitas concentración e eu, non sei se vos lo dixo algunha alumna, é unha terapia, todas as alumnas mo di, e logo é a relación que temos alumnos, profesores, excursións que facemos, convivencias que facemos tal, andainas, temos unha excursión a Insua para ver o Tasco do Liño e me levo as alumnas. Estou intentando tamén, aparte de tecer, meter actividades para que elas vayan conocendo todo o proceso desde un principio.
Unha vez que o tear se cruza no teu camiño, resulta case imposible deixalo ir. Así que moitos dos que comenzaron sen saber o que era unha lanzadeira ou un batán, hoxe teñen o seu propio tear na casa. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos mañana con más noticias ourense.